O Partido Socialista reclama que o Concello inste a empresa Viacua, concesionaria da rede de saneamento e abastecemento de auga en Chantada, a que informe e notifique debidamente os veciños afectados cando se produce un corte do suministro por mor de obras. Os avisos nos portais que se colocaron tradicionalmente ou calquera método serían efectivos en opinión dos veciños. A voceira socialista Raquel López trasladou esta demanda que lle transmitiron varios veciños ao pleno celebrado nos pasados días. Esta queixa vense producindo xa con anterioridade aos meses de verán. Tamén foron varios veciños os que nos dixeron que a empresa Viacua, cando fai cortes de suministro por arranxos ou por avarías, non notifica nos portais ou nos sitios que se van a ver afectados este corte de suministro. Bueno, pues, o noso rogo iba encamiñado a que se pida a esta empresa que volva a notificar estes cortes, porque supoñen un trastorno enorme para os veciños e é necesario sabelo ademais con anticipación. O corte de suministro de agua non é unha cousa da que un poda prescindir durante moito tempo. Entonces, se eso está avisado, como se facía antes, con tempo, pois un pode organizarse ou intentar paliar eso da mellor maneira posible.